Bos días e benvidos ao noticiario de Pucar. Hoxe temos un día especial sobre as tradicións e supersticións. Concretamente, imos falar sobre a tradición de encascar as redes neste noticiario. Para iso contamos con dous expertos. Conectamos. Bos días. Encascar as redes e tiñen os aparellos de pesca con casca de piñeiro. Isto faise para que duren máis tempo as redes, A casca cócese en agua doce. sen deixar de remover durante 8 horas. A tintura pasase ao pío e déixase as redes durante 24 horas. Por último, estíranse as redes para secar ao aire libre. O encascado é un traballo realizado normalmente polas mulleres na chabola. Moitas grazas pola explicación, Alvedán. A verdade é que dá gusto contar con estes expertos. A continuación vamos conectar cunha vila da Mariña Lucense, onde imos ver en que consiste esta interesante tradición. Damoslle paso a Alexia, a nosa reportera. Hola, bos días. Aquí estamos na tradición de encascar as redes, pero antes vamos ver un concurso de redeiros que se fai todos os anos. Aquí temos o mariñeiro Hugo. Leva 3 anos cosendo. Esta será a túa cuarta victoria, Hugo. Por suposto, gañarei de todos os demais. Por aquí temos a mariñeira Fátima. Meteuse nos concurso e é a primeira vez que se nos presenta. Fátima, cando aprendiste a coser? Eu xa cosía con meu avó desde que era pequeno. Moi ben. Aquí temos o mariñeiro Man. Foi a finalista do ano pasado. Gañarás este ano. Déixame que me desconcentro, que este é o meu ano. Este é a mariñeira Mateo. Leva 30 anos cosendo. Ganarás esta victoria, Mateo. Coser para mí é como respirar. Moitas gracias, Alexia. Tamén imos contactar cos nosos meteorólogos para coñecer que tempo vai a facer mañá e se secarán ben as redes. Bos días, Borja e Irene. Teremos bo tempo para rematar ben o proceso de encascadas? Bos días, como podedes ver, mañana Mariña Lucense vai facer moi bon día, verdad, Irene? Pois sí, Borja, fará. Pola mañá fará sol e pola tarde nublarás un pouco, pero verase ben. Habrá un vento suave que axudará a secar as redes. A probabilidade será de un 2%. Non vai chover. Así que fará un día estupendo para secar as redes. Volvemos a conectar coa vila mariñeira para ver o proceso de encascar as redes. Alexia, contanos como vai o encascado. Todo listo? Ahora sí damos a tradición. Creo que xa está todo preparado. E vostede, señora, que fai? Aquí machicando as cascadas de piñeiro, E para que? para que despois sexa máis fácil a mestura. E vosotros, señores, que facedes? Nada, removendo unha doce. E para que? Para que as redes se poñan marrón. E cantas horas normalmente tedes que estar remexendo? 8 horas. Non vos doi a mão. A mí non, porque levo todo o día, toda a vida facendo isto. Eu creo que xa está, vamos meter aquí. 24 horas despois. Axúdame, señores. Tirar botillo. Vamos a Ata aquí o noso programa de hoxe. Non deixe de ver o canal Nunca Queres Saber. Hoxe dictado as tradicións e supersticións. Será un día cheo de sorpresas feitas polos nenos do cole de Cervo. Moitas grazas por confiar en nós.